Está decretado o risco extremo no litoral da Coruña e Lugo. Está activado o aviso meteorolóxico vermello e alerta vermella por parte da Xunta tamén. Na costa de Pontevedra estas alertas son laranxas. Ingrid vai perdendo forza, pero a situación no mar, como ven, segue sendo complicada con ondas de ata 8 metros. En terra seguen avisos activos nalgúns concellos costeiros e tamén de montaña, polo vento e tamén por neve nas montañas de Lugo e Ourense. Boa tarde, Ingrid vai a menos, con todo hai que seguir tendo moita precaución, especialmente na costa, Alejandro. Sí, xa podedes comprobar aquí na punta da barca, o vento e tamén o mar bate con bastante forza, como ti ben indicabas nestes momentos está activo ese aviso vermello en todo o litoral da provincia da Coruña e da provincia de Lugo por ondas que poden superar os 10 metros de altura. No caso da costa de Pontevedra, o aviso de laranxa, como sempre pedimos evitar achegarse á primeira liña de costa. Despois da situación tan complicada que se viviu nas estradas por causa da neve, a súa presenza vai remitindo e xa só se mantén na montaña. Nesas zonas non hai constancia oficial que as aldeas illadas, pero o acceso é complicado e moitas delas, sobre todo nas zonas de alta montaña como Vilariño de Conso. Ademais, o 112 recibiu avisos de que varias persoas en concellos como Viana do Bolo, Monte de Ramo ou Calvos de Randín tiñan dificultades para saíren das súas casas ou desprazárense debido á acumulación de neve. 40 cruces por esta carretera que se ven cheos de neve, pero bueno, os quitanieves tamén hai que entender que non dan a máis. En Xinzo de Limia xa lle deron a benvida ao Entruido e iso que o Concello suspendera o tradicional petardazo. Xa están oficialmente en tempo de carnaval e aínda que non houbo conta atrás por causa de Ingrid, o domingo fareleiro xa está en Xinzo. En cuestión de 3 horas, toda a vila vai quedar cuberta dun manto de fariña. Comeza así o Entruido no Triángulo Máxico Ourensán. Andrea, está todo preparado? Pois sí, todo preparado e moito ambiente, iso que o tempo non acompaña porque agora mesmo está chovendo, pero como vedes a xente xa está quentando motores para esa batalla de fariña que vai ter lugar esta tarde ás 5 aquí na Praza Maior de Xinzo. Hai moito traballo por detrás deste entroido e nós no Galicia Noticia, dentro dun Sintres, imos falar cunha desas persoas que está detrás de todo ese traballo. A borrasca Ingrid consolídase como a máis forte e consistente dende que comezamos o inverno. A cousa mellorou un chisco, pero aínda hai avisos activados. O máis importante é a alerta vermella no mar decretada pola Xunta. Alejandro. Sí, efectivamente, Alberto, agora mesmo o peor está no mar con ese aviso vermello en todo o litoral da provincia da Coruña e da provincia de Lugo por ondas que poden superar os 10 metros de altura. Por iso non nos cansamos de dicir que evitar achegarse á primeira liña de costa. Nestes momentos, neste Galicia Noticias, acompáñanos Juan José, ele é membro de Protección Civil de Muxía. Juan José, moi bons días, casi nos tira o vento, non? Sí, é imposible estar aquí hoxe porque nos colle mismo de frente, entonces con esta forza do vento pois hai que ter moito cuidado que a xente non se acerca a parte de abaixo porque entre o vento e o mar pois os pode levar a pode haber unha desgracia. Eso lle quería preguntar a vostede, que debemos facer e que non debemos facer en días como hoxe? Un día como hoxe, vendo o vento que hai e o mar que hai, pois, a típica foto que se quita, pois quitala na parte de arriba onde estamos nós, máis ou menos, vale igual que quitala abaixo e podemos librarnos de calquera desgracia. Por suposto, non achegarse a esas rochas que están xunto ao faro, non? Totalmente de acordo. Esa zona toda é imposible estar aí hoxe con este vento, incluso as pedras están como resbaladizas e pode caer calquera e romper mismo unha perna. O certo é que estábamos facendo esta entrevista e case non temos que manter bastante o equilibrio, non? Por eso, totalmente. Entonces, imagínate, aquí que estamos parados, estás camiñando por aí, en un refacho de vento che tira e pode pasar calquera cousa. Non vale a pena arriscar a vida por unha foto, non? Eu penso que non, penso que a foto vai a salir igual de bonita aquí arriba que aí abaixo. Como foron estes días de temporal? Houve moitas incidencias por aquí, por esta zona? Bueno, pois houve o típica caída de árboles, algún muro, algunha señal ou farola, pero o de máis ou menos o do inverno normal. Aquí en Muxía xa estades acostumados, non, a este vento. Bueno, hai un refrán que di que Muxía é a moza do sol e do vento, entonces este é un día máis.
de inverno, que pega duro e que estamos, como sempre, aguantando. Pois moitísimas grazas por atendernos, Juan José. Esperemos que vaya ben o día, que non teñamos moitas incidencias, pois xa vedes, está a situación agora mesmo aquí en Muxía, onde está activa esa alerta vermella con ondas que poden superar os 10 metros de altura. A borrasca Ingrid consolídase como a máis forte e consistente desde que comezamos o inverno. Estamos en aviso vermello desde primeiras horas desta mañá na costa da Coruña e de Lugo. As ondas poden levantar ata 10 metros. O vento sopra con moita intensidade, sobre todo no litoral de Lugo. As autoridades recomendan moita precaución. De feito, os accesos ao mar continúan limitados, malia que iso non impide que a xente se achegue a captar unha das imaxes máis espectaculares que nos deixa o paso da borrasca Ingrid por Galicia. A chuvia seguirá con nós toda a semana. Estamos lejos y mira, hay que tener mucho cuidado. Sí. Está bonito, agresivo. La verdad que está bravo, está bravo. Está forte, o sea, no está para salir a ningún lugar. Mete un poco de miedo, sí. Esto es una cosa totalmente impresionante. En terras en avisos activados nalgúns concellos costeiros e de montaña polo vento e tamén por neve nas montañas de Lugo e de Ourense. Aínda así, a situación está moito máis tranquila e iso notase nas estradas, así que imos comprobalo en directo a través das cámaras da DXT. Esta é a imaxe que presenta nestes momentos a A52 á altura da Gudiña. A presenza de neve non está impedindo, como ven, a circulación. As únicas restriccións, iso sí, son para vehículos de mercadorías perigosas. Imos a A6, o seu paso por Pedrafita, onde hai tamén esas limitacións. Aquí a neve non hai problema con ela agora mesmo e pódese circular con normalidade. Segundo a previsión de Meteo Galicia, as nevaradas han volver a este punto, a Pedrafita, o martes. O último parte do 112 recolle en total 160 avisos nas últimas horas. O temporal foi amainando e a cota de neve subiu a 2000 metros. Rexistráronse accidentes como este en Vigo, onde un camión saiu da vía e bateu contra o valado de seguridade. Non houbo feridos. A situación nas estradas desta hora é de normalidade, pero para sair ou entrar en Galicia hai que transitar con precaución, tanto pola A6 ao seu paso por Pedrafita do Cebreiro como na Gudiña, na A52. Os camións puideron volver circular desde primeira hora, salvo momentos concretos onde a Garda Civil de Tráfico lles restrinxiu a circulación por nevaradas intensas, pero puideron reanudala de contado. Ben, pois o peor queda agora nas estradas secundarias e locais de acceso ás aldeas de montaña. As máquinas quitaneves dos concellos non pararon en todo o día, como tampouco pararon os efectivos de protección civil e máis do que iso. Non hai constancia oficial de que as aldeas illadas, pero o acceso é complicado a moitas delas, sobre todo nas zonas de alta montaña, como Vilariño de Conso. Ademais, o 112 recibiu avisos de que varias persoas en concellos como Viana do Bolo, en Monte de Ramo, Calvos de Randín e Vilar de Barrio tiñan dificultades para saíren das súas casas ou desprazárense debido á acumulación de neve. Tamén na Baixa Limia, en aldeas como Muiños, os equipos de emerxencia traballaron arreo. 45 minutos en llegar, que se tarda normalmente 20 ou 25 a 30 por hora. Derrete, xa derrete. Isto agora xa hoxe queda derretida, pero para mañá a noite dá outra vez aos 400 metros, 600. Entón hai que estar preparados. E van ver como, e escoitar tamén, claro, como zoaba o vento en Manzaneda, na estación de montaña que está a 1500 metros de altitude. Polo de agora non é seguro abrir a estación precisamente por mor deste vento. A boa nova segue nevando e acumulando neve, así que nos vindeiros días podería ser posible a práctica dos deportes de inverno. Tremendo. Ben, máis cousas. Detido en Narón o dono do taller onde 3 persoas resultaron intoxicadas por monóxido de carbono. O propio dono tivo que ser trasladado ao hospital con queimaduras nas mans. As outras 2 persoas esvaecéronse, pero recuperaron a consciencia minutos despois. O home estaba en busca e captura por unha reclamación judicial. Os valores de CO2 do negocio triplicaban o límite co que se pode perder a consciencia. Os bombeiros foron alertados polos veciños que viron saír fume dun baixo e doutro local onde se almacenaba a madeira.
Un home atrincheirouse na súa vivenda no centro da Coruña despois de disparar varias veces cunha pistola contra o edificio de enfronte. Foi un mediador da Policía Nacional que no convenceu para que se entregase. A rúa estivo cortada durante varias horas. O ruido dos disparos sorprendeu os veciños da rúa Vila de Cee, no barrio da Agra do Orzán. Ao parecer, foran efectuados por dous homes que residen no número 16. Asiña se estableceu un forte dispositivo con diversos efectivos do Grupo Operativo Especial de Seguridade. Acordoaron a zona e impediron o paso aos transeúntes para evitar que alguén resultase alcanzado. Cerraron todas as calles para que non pasara nadie, porque corrían risco de que lle disparara, claro. So que había unha persona trincherada que había disparado e que entón pois foi cando deixaron a todo o mundo que non pasara, porque evidentemente corría un riesgo pasar por ali. Parece moi mal, yo non pude ir para mi casa. Bueno, nosotros non pudimos ir para casa porque non nos dejaban pasar. Unha persona ia trinchada no edificio que había pegado un tiro, entón, claro, era unha cousiña xa de certa gravidade e dixen, bueno, vamos velo, pero bueno, isto é cousa casi do día a día aquí en Coruña, Un dos individuos saiu da vivenda ao pouco de chegar os axentes, pero o outro mantívose pechado no interior. A intervención dun mediador da policía logrou que se entregara arredor das 4 da tarde, logo de varias horas atrincheirado. O sea, yo ahora mismo estoy en shock. A ver esa magnitud de alguien que se cierra en casa y con un alma, no lo esperamos, de verdad. Coño, no, preocupante. Claro que sí. Coño, inseguridad. Segundo trascendeu, os disparos foron efectuados cunha pistola de aire comprimido. Ninguén resultou ferido e non se produciu ningunha detención. A policía mantén aberta a investigación para aclarar todo o sucedido. A Policía Nacional alerta sobre o envío masivo de correos electrónicos falsos a alumnos da Universidade de Santiago de Compostela. Os cibercarrachos reclamanlle aos alumnos un pago pendente da matrícula e instanos a que fagan unha transferencia de 550 euros a unha conta bancaria. Os axentes recibiron xa varias denuncias. Agora traballan conxuntamente coa Universidade co obxectivo de identificar os delincuentes. A Policía Nacional recomenda aos usuarios verificar o enlace antes de abrilo. É moito ollo cando se piden cartos. A Asociación Veciñal Vigo Centro solicítalle ao Concello a retirada das casetas do coñecido como CIES Market da Alameda instaladas dende o pasado mes de outubro. O colectivo denuncia o impacto que a montaxe e a celebración do mercado tiveron no parque. A Asociación Veciñal Vigo Centro pídelle ao Concello que se retiren as casetas do mercado da Alameda, coñecido como CIES Market, que comenzaron a instalarse o mes de outubro pasado. O mercado abriu a mediados de novembro e mantívose ata o final das festas do Nadal. A Asociación Veciñal denuncia o impacto que a montaxe das casetas e a celebración do mercado tivo no parque, onde hai especies centenarias. Los arbustos están en un estado deplorable, podéis encontrar porquería absolutamente por todas partes, solo hay que echar un vistazo para verlo. Y luego también hay que pensar que este es un espacio de encuentro para la ciudadanía viguesa, es un sitio en el que la gente viene a hablar, a pasear, a convivir, a jugar, y que pues estando como está difícilmente, ¿no? O mercado está xestionado pola agrupación de empresarios de eventos, feiras e mercados de Madrid, que pagou 10.000 euros por ocupar a Alameda durante 3 meses, ata finais de xaneiro, con 75 casetas e unha noria. Esta última xa foi desmontada. Esto se regala a una empresa de Madrid para que gane dinero ellos, porque ya os digo que le pagan muy poco dinero al Concello de Vigo, y se priva a la ciudadanía de disfrutar de estos jardines durante mucho tiempo, con el consecuente impacto medioambiental que está teniendo. A Asociación Veciñal Vigo Centro comezou os trámites ante a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta para que o Xardín da Alameda sexa declarado ben de interese cultural. Imos agora coa nosa particular viaxe por Galicia a través das cámaras web que lles ofrecen en directo imaxe de moitos puntos diferentes do país. Saiban que poden consultalas cando desexen a través da nosa páxina web g24.gal. Así que empezamos no Grove. Así está, nestas horas está a cidade das Rías Baixas, ou a vila das Rías Baixas, tras os efectos do temporal costeiro na fin de semana. Hoxe aquí seguen as festas de San Vicente con música esta tarde na Casa da Cultura. Vemos agora en directo imaxe de Santiago de Compostela, da Praza do Obradoiro. Nuns minutos no barrio de Angrois empezará o xantar pola festa do cocido e a ruta Cabalar, que celebra a súa terceira edición.
Volvemos ao sur, seguimos o noso percorrido en Vigo, que esta tarde se converte na capital da regueifa coa celebración da 28ª Certame Internacional no Centro Cultural Valladares. E vemos agora imaxes de Ourense, onde a partir das 4:30 continúa o campeonato de atletismo sub-23 en pista curta no recinto de Expo Ourense. E rematamos con neve. Finalizamos o noso percorrido por Galicia en Pedracita do Cebreiro, concretamente no Cebreiro, no Alto, onde a neve aínda é protagonista despois dunha fin de semana con importantes nevaradas en boa parte da comunidade. A Universidade da Coruña avanza na aplicación da intelixencia artificial a proxectos de investigación. Acaba de unirse a un proxecto europeo para mellorar o proceso de cría da mosca soldado negra. Mariola, contanos. Si unha especie que ten, entre outras aplicacións, a produción de alimento para animais, a investigación dende Galicia busca desenvolver un novo sistema que mellore a eficiencia e a sostenibilidade da cría desta mosca soldado negra. As probas desenvolveránse na planta de Palas de Rei, que produce unhas 12.000 toneladas de larvas cada ano, e situará a nosa comunidade nunha situación preferente para liderar unha nova xeración de proteínas e graxas de alta calidade, así como biofertilizantes para a acuicultura e gandeiría, a cosmética ou o sector farmacéutico. O proxecto terá unha vixencia de 2 anos e suporá un investimento superior aos 3,5 millóns de euros. Grazas, Mariola. Esta fin de semana volven as visitas guiadas e teatralizadas ao cemiterio de Pereiró en Vigo. Ata finais de febreiro teñen a oportunidade de coñecer máis sobre este lugar cun importante valor histórico, artístico e cultural deseñado por Genaro de la Fuente a finais do século XIX. Mar. Si, boas tardes, non foi por Samaín como outros anos, pero o Concello decidiu recuperar as visitas guiadas e teatralizadas ao cemiterio de Pereiró dende esta fin de semana até finais de febreiro. Son de balde, tan só teñen que se inscribir previamente para poder realizar este percorrido que dura aproximadamente uns 90 minutos. Estes serán, por exemplo, en varias quendas a partir das 6:30 da tarde. Pereiró é historia en pedra de Vigo, monumentos con nomes ligados á cultura, á industria, á política, á investigación, como Concepción Arenal, Ricardo Mella, Heraclio Botana, Cesario González. As visitas divulgan o valor histórico deste espazo, unha análise de Vigo a través das sepulturas e das persoas soterradas ali. Pereiró é o cemiterio máis grande da cidade, foi deseñado por Genaro de la Fuente a finais do século XIX e a súa arquitectura e escultura funeraria son de notable importancia artística. Grazas, Mar. Pois 2:13 minutos, continuamos con máis cousas. Tras máis de 10 anos de actividade, os de Viveiro volveron pechar as súas portas. Falamos dos cines. Como resultado, os de Ribadeo son agora as únicas salas que seguen en funcionamento en toda a comarca da Mariña. Viveiro volveu quedarse en cines. Tras máis de 10 anos de actividade, a empresa que xestionaba as salas botou o peche. O principal motivo é a baixada de espectadores, sobre todo despois da pandemia. A isto súmase unha complicada xestión a distancia realizada dende Salamanca. Unha mágoa. Realmente non nos podemos permitir que vilas como a Viveiro sigan perdendo servicios, comercio, ocio. Entón, para nós, é unha pérdida moi importante. Con esta nova clausura, as únicas salas de cine que quedan abertas en toda a Mariña son as de Ribadeo. É dicir, a máis de 60 kilómetros de distancia da vila máis poboada da comarca. Teño que desplazarme hasta Ribadeo, hasta Lugo, moitísimo tempo e non me compensa, porque gasto diñeiro, gasto gasoil, e non me compensa ir ata ali para unha película. Non é cuestión de que haxa un cine agora a 60 kilómetros ou 80 ou en Lugo ou noutro lado, é que o temos aquí, pero hai que vir para que alguén o poida ter aberto. Con todo, a empresa a cargo das instalacións deixa a porta aberta ás propostas por parte de xestores locais que permitan a súa reapertura como cines ou para outros usos. Pois precisamente un dos últimos filmes que se puxeron neses cines foi Los Domingos, de Alauda Ruiz de Azúa, que foi a gran triunfadora na gala dos Premios Feroz que se celebrou a noite pasada en Pontevedra. Con 5 galardóns, entre eles os de mellor película e mellor dirección, impúxose a Sirat, a outra gran favorita da noite. O filme do galego Oliver Laxe obtivo 2 premios, entre eles o de mellor música original e o de mellor tráiler. Tamén houbo protagonismo galego noutras 2 categorías. O premio a mellor serie dramática foi para
Yakarta, producida entre outros polo vigués Fran Araújo, e na categoría de arrabato de ficción o galardón foi pro filme Ciudad sin sueño, do director de orixe galega Guillermo Galone. Cada centímetro de la película ha sido trabajado infinitamente por un grupo de artesanos, de artistas que tienen un talento extremo. Y sabemos hacer buenas películas aquí. Sabemos hacer buenas películas y lo estamos demostrando. Sirat ha tenido la suerte de poder escalar todo ese talento, pero es representación de una manera de hacer cine madura. Os primeiros altos e atranques xa se escoitaron en San Miguel de Sarandón, en Vedra. Ali chegaron os xenerais do Ulla, a máis os correos que percorren durante estas fins de semana 8 concellos da zona que manteñen esa tradición entruideira. O temporal amainou e os xenerais puideron lucir os seus tricornios e lanzar os vivas casa por casa. Acompañados de coros e comparsas, remataron a tarde coa escenificación dos atranques, onde lle deron un repaso á actualidade local e ao rexouveo veciñal. Da igual que sendo PP do PSOE ou de Vox. E a borrasca Ingrid non amedrentou os felos de Maceda, que un ano máis percorreron as aldeas da comarca. Os felos da Corga fixeron fronte ás baixas temperaturas e á neve e fixeron das súas entruidadas. Os felos son unha máscara emblemática moi apegada ás orixes desta zona. Adoitan ser mozos solteiros que nestes días de entruido eles son a lei. E así puidemos ver estas fermosas imaxes que non son moi habituais de ver os felos rodeados de neve. É que eu non acordo nunca ver esta imaxe de felos e neve, é moi curioso. O Concello de Xinzo viuse na obriga de suspender o tradicional petardazo por mor dos efectos do temporal Ingrid. Aínda así, este era o ambiente vivido onte a noite. Centos de persoas achegáronse á Praza do Concello igualmente para darlle a benvida ao entruido coa tradicional conta atrás. Esta tarde a Soldra e a Ledicia están aseguradas en Xinzo, festexan o Domingo Fareleiro, unha das imaxes máis icónicas do entruido ourensán. Andrea. Sí, efectivamente, do de Xinzo dice que é o entroido máis longo, pero tamén o máis intenso porque é unha experiencia inmersiva, porque todo aquel que ven participa e tamén hai moito traballo por detrás. Nós hoxe estamos con Ricardo, que é concelleiro de festexos. Ricardo, como é organizar o entroido de Xinzo? Pois é unha responsabilidade moi grande, unha tarea moi importante para un concelleiro, para o grupo de goberno, evidentemente tamén. E, bueno, unha ilusión tamén, porque, bueno, cando eres entroideiro, aparte de concelleiro, pois é doblemente satisfactorio. Onte tuvose que cancelar o petardazo, pero a xente non faltou en cheios igualmente a vila, verdade? Efectivamente, cancelouse o evento principal por motivos de seguridade debido ao temporal Ingrid, pero ao final a xente é quen fai o entroido e o petardazo foi fiel á súa tradición e se fixo de alguma maneira igual que cualquier ano. É que aquí o entroido tampouco se vive como en calquera sitio, non é un sentimento moi especial para a xente daqui de Xinzo e tamén para os que veñen e repiten ano tras ano. Efectivamente, ao final o entroido de Xinzo non é ese sentimento do que tanto se fala, non é algo que se poda inventar ou algo que se poda explicar, é algo que se siente ou non. Entón, o entroido de Xinzo, cando tú ves e participas do entroido, daste conta do que significa ese sentimento, non? E ese sentimento é formar parte dunha festa que é moi nosa, que está dentro do corazón de cada un dos limiáns e das limiáns. Bueno, hoxe o tempo parece que non acompaña moito, pero dá un pouco igual, non? Porque xa estivemos antes na Praza Maior, estaba xa bastante che, pola tarde probablemente estará a reventar, seguro, non? Efectivamente, a gran batalla dos farelos é por a tarde ás 5, confiemos en que o tempo vaya mellorando e que por a tarde non nos chova, pero ainda que chova vais a facer igual, é dicir, pois igual é un poquinho máis pequeniño e a xente ten un poquinho máis de respeto, pero vamos a participar e vamos a cumplir coa tradición do fareleiro e vamos a disfrutar, que ao final é do que se trata no entroido. Moitas grazas, Ricardo, pois como vedes aquí o mal tempo non frea nada, así que dende hoxe ata o vindeiro 22 de febreiro aquí en Xinzo a troula non para. Son os preparativos do Domingo Fareleiro, co que Xinzo da Limia inaugura o seu entroido, un dos máis longos de Europa. A gran farelada desta tarde na Praza Maior marcará o comezo de 5 semanas de celebracións.
É o máis que podemos facer. O Entroido de Xinzo é único, único. Sin il non podemos vivir. É que ves, é que andamos pasando ben e disfrutando do noso Entroido. Que a pesar de que o tempo non axuda moito, pois non importa, non ves? O importante é ter humor e ganas de divertirse. O Entroido transforma Xinzo nunha celebración constante. 25 agrupacións musicais animarán as rúas con 70 pases durante o próximo mes. O Entroido, para nós, para os que somos daqui da Limia, significa todo, vamos. É unha tradición de hai moitos anos. O Entroido para nós é como é o principal, é dicir, o que nos representa como pueblo. Mellor que a outra cousa cualquera. Declarado Festa de Interese Turístico Internacional no 2019, o Entroido atrae a Xinzo numerosos visitantes, con reservas que se planifican con moito tempo de adianto. Si, hai algunha que quedou xa reservada do ano pasado. E xa temos unha reserva para o ano que ven. Pero claro, esos xa son conocidos, xa deixan todo pago, anticipado e todo, sin problema ningún. O Entroido non fixo máis que comezar. Por diante quedan outros 4 domingos: o Oleiro, o Corredoiro, o de Entroido e o de Piñata. Como di o lema deste ano, o Entroido de Xinzo non se explica, vívese. Pois rematamos cunha última hora. Contámosles que a Xunta activa para mañá a alerta vermella por chuvia no interior de Pontevedra e laranxa en varias zonas da provincia de Ourense. Isto que quere dicir? Que van suspender as clases e mailo transporte escolar nos centros do interior de Pontevedra. Suspendese a actividade deportiva no mar e incídese en extremar as precaucións, xa saben, co fin de garantir a seguridade. Pero vou repetir o de antes, que quedan suspendidas as clases e o transporte escolar nos centros do interior de Pontevedra. Ata aquí o Galicia Noticias, quedan xa coa previsión do tempo e Noelia, e nós volvemos vernos mañá nos Galicia Noticias. Boa tarde.